Ola, que tal? Moi boa tarde, querida xentiña de polo mundo adiante. Sabedes o que é isto? Bueno, é unha mermelada, moi difícil tampouco non é. Hoxe vou-vos a aprender a facer mermelada de calabaza. Antes de nada temos que ir a escoller que calabaza vamos a usar para facer esta mermelada. Riquísima! Como podedes ver, eu como a formiguiña, a traballar todo o verán para gardar para todo o inverno. Non sei moi ben cal escoller, pero como vou facer pouca mermelada, pero non me importa facer a pasta, ou sea, cociñar a calabaza para ter para outras recetas, vou coller unha que sea un pouquiño grandota. Esta! O tipo de calabaza que queirades utilizar para as vosas recetas é totalmente ao voso gusto. As calabazas pásalle como a calquera outra fruta ou verdura. Hainas de sabor máis intenso e de sabor máis suave, que pode pasar máis desapercibido, digamos, na receta. E tamén vai a influir o tipo de calabaza que escollades, o color, porque non é o mismo facer. Por exemplo, esta receta que vou facer agora, que é unha mermelada de calabaza, queremos que teña un color anaranxado, porque parece que relacionamos millor que é unha mermelada de calabaza se é color naranxa, porque hai calabazas que por dentro están igual de ricas e valen igual para comer, pero son máis blanquiñas, máis tirando como a beige clariño, ou en un amarillo moi suaviño. Esas calabazas tamén valen para comer, pero realmente a hora de facer unha receta propiamente dita de calabaza, parece que nos apetece verlle o color naranxa. E este tipo de calabazas son con un color bastante intenso, por eso escollei esta, pero vos podedes escoller a que vos dé a gana. A calabaza podese cociñar de diferentes maneiras. Podese facer ao microondas, ao vapor, fervida en agua, á brasa, no forno, pero non todas as maneiras de cociñar unha calabaza nos valen para todas as recetas. Para min a da mellor maneira é ao microondas, pero bueno, se non tendes tamén podedela cociñar no forno e despois añadirlle agua para cocer o azucre. Vamos a empezar cortando a calabaza. Para eso, mira, poñemos isto que é bastante duro de sacar, poñémolo así cara arriba e que a parte de atrás do cuchillo batemos aquí e salelle super ben. Agora, para cortar a calabaza, podemos apoiar o cuchillo e girar. Mirade que espectáculo de color. Eu para facer a mermelada vou utilizar este cacho. Estas estonámolas facilmente, así. Agora témola que picar. Canto máis finiña a piquemos, máis rápido se vai a cociñar ao microondas, pero podedela picar á man, co cuchillo, con unha mandolina ou como mellor vos veña a vos. Sin preocuparse moito do tamaño, non fai falta que sea tampouco tan finiño, que aínda que sea así gorda, non pasa nada. É unha cousa, a rapazada que tendes na casa, ou se tendes tamén repunantiños e repunantiñas na casa que vos din que a calabaza non lles gusta, que non queren mermelada de calabaza, non lle dixades que é de calabaza, dixedelle que é dunha fruta, dixedelle que é de mango, que fixastedes mermelada de mango, van a comer, porque tampouco non é que, a ver, se sabedes que a mermelada ao levar moito azúcar perde intensidade de sabor. Entón, cola por mermelada de mango, pero seguro, e se non inventádemos vos unha fruta que lle sea máis apetecible. Non sei, é que a mí só se me ocurre o mango para engañalos, para dicirlle que é deste color.
Por certo, cruda está riquísima. Esta, como xa está moi madura, mirade por Dios, é que isto ten un colorazo intensísimo. Como xa está ben madura, cómese cruda, cómese igual que unha zanahoria. Non é tan dura como a zanahoria, pero sabe a calabaza, claro, non sabe a zanahoria, pero xa ten os azúcares máis fijados que cando as collín en agosto, claro. E van madurando, porque é unha fruta que sigue madurando despois de quitala da planta, e está riquísima tamén, para rallar, en crudo, nas ensaladas ou nas ensaladillas así rallada, en cru, queda riquísima. E dixídese que a zanahoria cola perfectamente. Agora témolo que cubrir ou ben con fil deste ou con unha tapa do que xa teña o cacharro ou que teñades vos, que vai a soportar ben o calor do microondas, porque isto ahora hai no que meter polo menos 8 ou 10 minutos a coser ao microondas a máxima potencia. E agora furámoslo un pouquiño para que lle sala o aire cando empece a criar vapor. Tampouco vos chaledes moito a furar o plástico. Facemos uns furadiños para que teña o aire un pequeno escape e non infle isto. Pero o que queremos é que o vapor que se vai a criar aquí se quede aquí e se convirta en condensación, que se faga agua e que así a agua que fai a calabaza co calor se nos quede aquí, porque vai a ser a agua xusta que nos vai a facer falta para facer a mermelada, sin añadirlle nada máis. E agora, dependendo da forza que teña o vosso microondas, pois hai no que meter a potencia máxima, depende da cantidade de calabaza, do ben pechadiño que estea isto para que genere vapor e da potencia que teñades no microondas, claro, pero a potencia máxima entre 8 e 10 minutos pode tardar en cociñarse. E con que estea un pouco blandiña, xa está, porque vamos a cociñala despois co azúcar, e só vai a ser disolver o azúcar e que se acabe de evaporar o exceso de agua que teña. Está perfecta. Tende sempre moito cuidadiño cando saquedes do microondas e lle saquedes o plástico que o cubría, porque o vapor pode vos queimar. Hasta aquí está cheiño de agua, do líquido que soltou a mesma calabaza. E iso vai nos a servir xa para facer a mermelada. Xa puxen a agua a ferver para esterilizar os botes. Pero quero facer unha puntualización, un pequeno kit-kat aquí para vos advertir, porque vexo moita xente que enseña as súas mermeladas e vexo que teñen restos de etiqueta. Non fagades eso. As etiquetas haillas que quitar de todo, completamente, porque xa isto é un método de esterilización. Dios, a ler unha palabra toda así de corrido. É a terceira vez que poño o vídeo para gravar esta palabra. Pois, que esa é unha maneira de esterilizar os botes caseira, que non é eficiente ao 100%, como para xogarnos agora, facelo mal. As etiquetas teñen unhas tintas que para nada son comestibles e están pegadas aos cacharros con un pegamento que tampouco é comestible. Se ti metes o bote a esterilizar con un pegamento e máis con unhas tintas que non son comestibles, a agua ao ferver vai a entrar por dentro, vai a entrar por todo, e ti sácalo o bote limpo pensando que o tes esterilizado o mellor que podes, e vamos a ver, e por dentro hai residuos e restos de cousas que levan as pinturas e de pegamento. Entón, fagámoslo ben. Limpemos os botes ben das etiquetas. Despois, lavémolos ben con agua e xabón, e se fai falta con lejía. E despois, botámolos a agua. A agua só vai a matar microorganismos, o sea, cousas que nós non vamos a ver. Pero o que vemos, vamos a sacar xa antes de botalos a agua. Au, queimime. Tende cuidado cando teñades a terteira ao lume, que tamén vos podedes queimar. Colledo os trapos sempre. Bueno, os botes teñen que estar totalmente sumergidos en agua para ser esterilizados e cheos de agua, o sea, que podémoslos meter deitados a poder ser. E as tapiñas tamén hai que esterilizalas, o sea, tamén as hai que meter na agüiña fervendo.
Outra cousa que sempre digo, e non me cansarei de dicila para advertirvos, fagamos as cousas ben. Unha vez que esterilizamos os botes, que botan aí fervendo polo menos 10 ou 15 minutos en agua, eles fervendo mentras preparamos a mermelada ou o que queiramos en botar, esa agua non a utilicemos despois para serrar o vacío, porque non costa nada cambiar a agua, poñer a ferver unha agua limpa, porque esa pode ter algúns patógenos aínda por aí flotando, pegados á beira da tarteira, e para que nos vamos a xogar agora a última carta podéndolle cambiar a agua? Pois eso, ala, agora xa vamos ca mermelada. Chegou a hora de decidir que cantidad de azúcar lle queremos botar á nosa mermelada. Para que unha mermelada se considere como tal, tería que ter un 60% do peso da fruta en azucre, o sea, que por cada kilo de fruta tería que ter 600 gramos de azucre. Iso para o meu paladar é unha tremenda barbaridade. O sea, eu vou a botar a mitad, un 30%, que para min é máis que suficiente. Outra cousiña, un pouquiño no microondas merma, quero dicir, isto eran 870 gramos de calabaza antes de meter no microondas. Ca evaporación, o sea, ca cocción, mermou 60 gramos, ou casi 70, o sea, está agora en 800. Así que o peso, para decidir o azúcar que lle botar, o peso tendelo que facer unha vez que a cociñedes. O tipo de azúcar podedes escoller vos o que queirades, blanco, moreno ou calquera tipo de endulzante que poidades vos tomar. Pero, se non queredes cambiarlle moito o color, non utilicedes azúcar, por exemplo, moreno ou panela, porque pode vos cambiar o color e oscurecer moito esta mermelada. Queda moi bonita se queda co seu color naranxa intenso. Entón, na tarteira botamos a nosa calabaza, recordamos que mirade para aquí, que xa ten a aguiña, non lle hai que añadir agua, poñemos a calabaza e botamos o azúcar. E, opcionalmente, se queredes, podemos exprimir un cachiño de limón. O limón vai a conseguir co seu ácido que o color da calabaza se manteña máis intacto, pero tamén lle podedes botar ralladura de limón se vos gusta, ou incluso cachiños da tona de limón cortados aí a cociñar. E agora deixamos que se vai cociñando a fuego medio, cando teña así un montón de agua é cando podemos darlle máis lume, a fuego fuerte. En media hora xa evaporou toda a súa agua e xa está lista para envasar. Agora, os cachos que quedan, tendes dúas opcións, podedelos triturar ou non. De todos os xeitos, aínda que decidades triturar, non a trituredes moito, porque encontrar cachiños, mola, queda moi ben. E outra cousa que vos quería dicir, se vos gusta este vídeo, axudademe a compartilo, porfa, con xente que pensades que lle vai a gustar. E non marchedes sin darlle o like, que non costa nadiña, e suscribidevos se aínda non estades suscritas, que para min é moita axuda, e así podereis seguir subindo vídeos un pouquiño máis a menudo. Eu vou a triturala un pouquiño, non moito, porque me gustan os tropezóns, e xa vamos a envasar. Hainos que deixar fervendo cubertos de agua, pois un cuarto de hora ou así máis ou menos. Despois sacámolos e deixamos que o proceso siga o seu camiño, xa se serran eles solos ao vacío.